Silenzo, non me digas soa, soando, soa así, son. Este é o poema de Diego Seixo que representamos no noso proxecto Lucía Parcero e Ana Paredes. A nosa instalación reivindica que o poema transmite en canto as numerosas agresións a mulleres que viaxan soas, e o problema de que ir soa non debería ser un perigo, senón un dereito a facelo con seguridade, así como deixar de xustificar, como foi a prensa, estes casos coa falta de compañía masculina das mulleres. As chinchetas violetas representan a unidade femenina que necesitamos as mulleres para axudarnos entre nós e tentar cambiar o mundo, xa que, como podemos ver na instalación, hoxe en día é unha sociedade ao revés e xuntas debemos darlle a volta. Os zapatos de tacón representan a todas as víctimas de tales casos, xa que aparecen como agolladuras e sangue, simbolizando o dañadas que quedan as mulleres tan só por saír á calle. Na parte de atrás deixamos pegadas de mans ensanguentadas, representando outra vez cada unha das mulleres que sofriran algún tipo de abuso, e que, aínda que o seu dano é irreversible, deixan unha pegada cada vez máis grande no noso mundo. E esperamos, polo tanto, non ter que recordar ningunha máis ata o momento en que o mundo volva a poñerse dereito.